deixámola pedra e o foxo para descubrirmos outro deporte con historia, a esgrima histórica. Esta loita xermánica combina teoría e práctica e ten como fin último intentar descubrir como loitaban os cabaleiros séculos atrás. Pero deixarei que Denis vos explique mellor cales son as modalidades e regras deste deporte. Practicamos artes marciais que veñen da Idade Media, que se deixaron de practicar, pero que se utilizaban no momento para combatir os cabaleiros e a xente de armas da época. Moi ben, Denis, mas isto todo ten unha base histórica ou cada mestre inventaba a súa propia técnica? Ainda que se deixaron de practicar, quedaron escritas en libros, en tratados manuais, que pues, os mestres de artes marciais do momento escribían, ¿no? Entón, nos collemos esos libros, lémolos, interpretamos o que din, son instruccións bastante explícitas de como tens que luitar, e convertimos iso nunha práctica real. E que tipos de armas se empregan neste deporte? Practicamos principalmente coa espada de dúas mans, que é a espada máis longa e a que moita xente lle gusta, pero na época utilizábanse moitas armas diferentes e tamén a man vacía, a daga, a espada dunha man, as lanzas, e combatían con armadura e sin armadura, incluso a pé e a cabalo. E cales son as partes dunha espada? Nunca estudar historia foi algo tan divertido. De pequeno sempre quixen ser un cabaleiro medial, sempre quixen facer calquera cousa con espadas. Se estades vendo isto e vos gusta, non perdades o tempo e anotádevos. Así que xa sabes, cambia o mando da consola pola armadura, deixa o sofá e sae a desfrutar da rúa.